Este sábado celebrase unha das romarías con máis tradición da comarca, a da Virxe do Faro. Dende as 8 da mañá terán lugar as misas e arredor da 1 da tarde terá lugar a misa solemne e a procesión. Pero moito antes comezará a Ruta do Lobo, a andaina que realizarán dende a Vila do Asma de Ica a Capela do Faro, moitas veciñas e veciños cumprindo cunha bella tradición. Tal e como adiantamos esta semana, a quedada é ás 5 da mañá na Praza de Santa Ana para todos aqueles que desexen completar a ruta de ascenso ao Faro acompañados. Compre levar a roupa axeitada, auga, algunha iluminación ou roupa reflectante e algo de comer para repoñer forzas no caso de que fora necesario. Dende a mañá baixarán algúns autobuses como cada ano para regresar de cara á vila. A hora do xantar será aproveitada por moitos para compartir na serra con veciños e familiares coa tradicional comida campestre.